E desde cando fala a compra por internet? Desde hai unhas semanas. Que non te decatas, Xoán. Lembras aquel curso que fixen de iniciación a internet no centro da rede? Pois ali ensinaronme a facelo. Non sabe lo cómodo que é. Voucho ensinar. A compra a través de internet é un dos sistemas que a rede pon á nosa disposición e que poden facernos a vida máis fácil. Trátase dun sistema cómodo e seguro. O procedimento é moi sinxelo. Só hai que se conectar á páxina do supermercado onde queiramos facer as compras, elixir os produtos que necesitemos e introducilos na nosa cesta. Tan sinxelo como se estivésemos no supermercado. E non só a compra. A través de internet podemos adquirir case calquera cousa que se nos ocorra. Discos, películas, roupa, libros... E como pagamos todo isto? Pois coa tarxeta. É moito máis sinxelo do que podes imaginar. É seguro. Pois claro que se pode facer a declaración da renda por internet. Ou prefires facer colas? Veña, ven para aquí e facémola. E isto non será unha complicación? Que vai ser, Xoán? Se é moi doado. Tampouco querías comprar un móvil porque dicías que para que o querías e non o ías utilizar. E xa ves que non podes vivir sen el. Xa, mais a declaración con tantos papéis e trámites... Que non, que non, ímonos conectar e xa verás. A declaración da renda é un dos moitos trámites que se poden xestionar a través de internet. Accedendo á páxina da Axencia Tributaria, podemos descargar os programas e imprimir os formularios necesarios. É un procedimento fácil e eficaz, no que se ofrece mesmo un simulador da declaración da renda que nos servirá como guía. E a declaración non é o único, non vayas pensar. Xa podes realizar unha chea de trámites. Co que a ti che gusta pescar, mesmo podes solicitar un couto de pesca. Ou entrar na páxina do banco e mirar os movementos da nosa conta. Mesmo te podes apuntar a un curso de teleformación se queres. De fotografía tamén? Pois claro, agora telo moi fácil coa fotografía digital. Así que aproveita, anda. Seguín o teu consello. Agora utilizo internet todo o que podo. Leo o xornal, escoito a radio... Mesmo quitei as entradas para a película conectando coa páxina do cine. Ai, sí. Podes elixir a película que queiras, a sesión e mesmo a butaca que prefiras. Pois mira, iso sí que non o sabía. Vou no apuntar. E así outro día reservo eu as entradas. Por certo, sabes que comprei hoxe a mañá? Unha webcam para contactar coa nosa filla, que desde que vive fora non llevémolo pelo. Ou se queres podémola chamar por teléfono a través de internet, que é moito máis barato. Isto xa te está gustando, Xoán? Ademais de facernos a vida máis cómoda, as tecnoloxías da información e a comunicación son sinxelas e accesibles a calquera. Desde un procesador de texto até os programas para escoitar música, todo se manexa co rato e desde o teclado. Vou mirar o correo, a ver se me mandaron a información sobre a viaxe. A que queremos facer este verán? Isto do correo electrónico é unha maravilla, María. Nun momento podo recibir ou mandar calquera cousa. E ademais coñecer xente. Últimamente estoume escribindo cunha chea de amigos que coñecín nun foro de fotografía, cos que estou en contacto a través do correo. Vai a vacacións que imos preparar este ano, María. Hai unha chea de portais para a xente da nosa idade, para organizar viaxes con outra xente. Podemos reservar billetes de avión, hotéis, consultar prezos, todo o que queiras. Se xa cho dicía eu que isto de internet é un gran invento.